A sublevación militar contra a República non precisou en Galicia máis dunha semana para conseguir o esmagamento dos núcleos de resistencia máis significativos. O día 21 de xullo caeron a Coruña e Ferrol despois dunha resistencia infructuosa e non masiva. Os días seguintes foron desarticulados os grupos de opositores que trataban de organizarse noutras cidades. Foi o día 26 de xullo cando se someteron os dous últimos núcleos de relevancia que aínda resistían, Tui e Lavadores, daquela concello independente de Vigo. En ambos os dous casos houbo intensos enfrontamentos armados que se saldaron cun alto número de mortos e de feridos. A resistencia non tivo tempo para organizarse e ademais produciuse certa ambigüidade e confusión por parte dos representantes do goberno republicano, que non repartiron armas entre a poboación. A partir do triunfo dos sublevados, a represión foi sistemática. A carón desta cuneta, na parroquia de Cacheiras, no concello de Teo, apareceu o 19 de agosto de 1936 o corpo sen vida de Ánxel Casal, un galeguista que daquela era alcalde de Santiago. Como a él, moitos outros republicanos de distinto signo político foron víctimas do golpe militar. Castelao e Colmeiro retrataron nos seus debuxos o horror da represión. Diversas fontes estiman que de xullo a decembro de 1936 foron 800 as persoas fusiladas en Galicia como consecuencia de xuízos sumarísimos, e máis de 5000 asasinadas por militares e falanxistas nos popularmente coñecidos como paseos. Os cadáveres das víctimas aparecían tirados nas cunetas e contra os valados. Creouse un clima de terror co obxectivo político de parar calquera tentativa de rebeldía ou de contestación contra o réxime. Naquela situación, moitos víronse obrigados a fuxir. Nos primeiros días do alzamento, centos de persoas comprometidas coa República botáronse ao monte. Entre elas, o deputado agrarista e republicano Antón Alonso Ríos, que cun grupo dunhas 80 persoas, entre as que estaba o alcalde de Tui, se refuxaron nas abas deste monte Aloia. Esta é a súa historia. Natural de Silleda, Antón Alonso Ríos marchou de moi novo para Arxentina. Alí foi profesor e fundou a Federación de Sociedades Galegas Agrarias. No 1931 volveu a Galicia con Suárez Picallo para participar na política no ámbito agrarista e galeguista. Colaborou activamente na campaña a favor do Estatuto. En febreiro de 1936 saíu elexido deputado por Pontevedra na candidatura da Fronte Popular. 5 meses despois convertiuse nun fuxido. Antón Alonso Ríos anda só polo monte de Tebra, preto de Tomiño. Hai xa varios días que se separou dos seus compañeiros, tamén fuxidos, no monte Aloia. O cacique local púxolle prezo de 50.000 pesetas á súa cabeza. Iso obrígoe a marchar lonxe de Tui e a facelo el só. De súpeto, no seu camiño escoita voces. Instintivamente agáchase na maleza e ve pasar dous homes armados con carabinas. Podían ser cazadores, pero en realidade a presa buscada é el. Está asustado, tarda en pasarlle o pánico e non se move ata que os ve afastarse. Alonso Ríos leva xa uns días durmindo no monte, deitado nos fentos. Sabe que non pode seguir así moito tempo máis. Aquel día que acabamos de relatar, Alonso Ríos decidiu que tiña que facer algo para sobrevivir. E cal foi a súa idea? Pois vestirse de pobre e botarse a pedir polas portas. Así que unha noite chegou aquí a Torroña, no concello de Oia, á casa duns amigos para pedirlles roupa vella. Aquel día, Alonso Ríos comezou a vivir como un esmoleiro. O fuxido conseguía comida en casas particulares e dormía ás veces en pousadas para pobres e outras en palleiras ou alpendres. Pero eran tempos en que se sospeitaba de todos e de todo. Coa súa nova indumentaria e coa barba moi crecida, Antón Alonso Ríos non lle foi moi difícil pasar por pobre. Despois de andar desde Oia a Rivadavia, un día de camiño ao Carballiño, pasou por diante da porta dunha casa onde falaban varios homes. Un deles, coa vestimenta de falanxista, pediulle a documentación.
Antón Alonso Ríos contestoulle que non a tiña. O falanxista instou no entón a que na próxima alcaldía pedira sin dilación papéis identificativos. Antón Alonso Ríos abandona o lugar, caviloso e matinando en que facer para construir unha identidade nova. Afrânio do Amaral era un naturalista brasileiro, o organizador dos modernos serpentarios. Eu elexín ese nome e argallei a miña historia. Isto contou o propio Alonso Ríos nas súas memorias, o señor Afrânio, ou como me rispei das gadoupas da morte, memorias dun fuxido, escritas moitos anos despois da Guerra Civil. Tras o encontro co falanxista, Alonso Ríos decidiu cambiar o seu nome polo de Afrânio de Amaral e fíxose pasar por un esmoleiro portugués. En outubro de 1936, Alonso Ríos, xa convertido no señor Afrânio, chegou aquí a Sorribas, no concello pontevedrés de Forcarei, a pedir traballo como criado. E déronllo nesta casa, na casa da señora Carmela. Aquí soubo por un xornal que fusilaran o seu curmán, Emilio Alonso Paz, e a outros compañeiros e amigos. 10 meses despois de chegar ao lugar, o señor Afrânio tivo que deixar Sorribas. Despois de fuxir de Sorribas, Alonso Ríos chegou á parroquia de Moreiras, no concello ourensán de Bogorás, onde leva xa un ano traballando como xornaleiro. Aquí, pensa por primeira vez en organizar a súa saída de Galicia. Escribe ya un amigo arxentino para ver se lle pode enviar a partida de nacemento dun curmán para suplantar a súa personalidade. O obxectivo é conseguir os papéis para viaxar á Arxentina. Para iso, necesita tamén unhas fotos. Esta é a foto que fixo Alonso Ríos aquí na Alameda de Ourense. Pero, contrariamente ao que pensaba, non a puido utilizar no pasaporte. As súas xestións para fuxir á Arxentina fracasaran. Así que, na fase final da guerra e perdida xa a esperanza dunha España republicana, Alonso Ríos convenceuse de que a única solución que lle quedaba era pasar a Portugal. E iso sabendo o perigo que corría. Unha noite de mediados de xullo de 1938, Alonso Ríos conseguiu cruzar a fronteira portuguesa e chegou á Serra da Peneda. Alí estivo un mes agochado nunha cova. Un pastor local axudou a chegar ao Porto e a Lisboa. Na capital portuguesa, por medio do cónsul francés, conseguiu un embarque para Casablanca, en Marrocos. E alí, por fin, obtivo un pasaporte que lle permitiu cruzar o Atlántico e chegar á Arxentina. O 29 de xullo de 1939 chegaba a este porto de Bos Aires Alonso Ríos a bordo do buque Lipari. Os exiliados recibirono con alegría porque a súa proeza foi considerada como un acto simbólico de resistencia. Remataban así 3 anos de angurias e deixaba atrás moitos compañeiros mortos. Pero Alonso era un loitador e aquí en América seguiu pelexando políticamente polo seu país. Participou xunto con Castelao en 1944 na fundación do Consello de Galiza en Montevideo. E tras a morte de Castelao, o propio Alonso Ríos asumiu a presidencia do Consello.